a diversidade que ofrecemos nos como evento e como proxecto, en este caso na Ribeira Sacra, se ven acompañada do interese porque o Culturón sea unha programación diversa. E eu creo que aí confluimos en moitos campos. Por un lado, a diversidade territorial, que eu creo que é moi importante, que se presta atención, sobre todo cando falamos de épocas de verán, non só hacia as comarcas un pouco costeiras, que parece que son as que moitas veces son máis atractivas, pero temos un interior e un rural tamén moi vivo e con moita cultura e nos, bueno, pois apostamos un pouco porque no mes de xullo a Ribeira Sacra teña unha programación cultural en ese plano. Culturón é unha peza máis de toda esta engranaxe cultural en Galicia, pero creo que tamén é un escaparate extraordinario, non? Para que poidamos ver todos os proxectos de distintas disciplinas, de distintos ámbitos, todos os proxectos culturais que temos e o gran nivel que hai en Galicia. Non? Ese é o noso maior orgullo e por iso queremos expoñelo, queremos ensinalo, queremos exportalo e estamos nas mellores mans, así que estou convencido que será un éxito absoluto e empezaremos xa a traballar no que sea a programación, tamén co sector fora do que son estos 3 meses de verán para poder democratizar, para poder levar toda a nosa cultura a cada recuncho de Galicia.